Son Carlos Blanco, fisioterapeuta da Fundación San Rosendo, e hoxe quero presentarvos un reto moi importante e que pode mellorar a vida de moitas persoas en rehabilitación. Sabemos que, para moitas persoas que precisan mellorar a súa capacidade funcional ou que están a recuperarse dunha lesión, realizar os exercicios terapéuticos pode ser unha tarefa difícil. A falta de motivación adoita levar a unha menor participación na terapia, o que pode atrasar a recuperación e afectar a autonomía e a calidade de vida dos pacientes. Na Fundación San Rosendo queremos cambiar esta realidade. Cremos que é fundamental atopar maneiras de facer que as persoas se sintan motivadas a seguir as súas rutinas de exercicios, especialmente naqueles exercicios activo-asistidos onde se precisa un apoio adicional. Queremos facer que a rehabilitación sexa máis atractiva e menos monótona para os pacientes, axudándoos a comprometerse coa súa recuperación. O reto consiste en deseñar un dispositivo ou unha aplicación que motive aos pacientes a realizar os exercicios nas súas terapias de rehabilitación. Este sistema debe estar pensado para adaptarse ás necesidades de cada persoa, promovendo a súa participación e facendo a terapia máis entretida e personalizada. O obxectivo deste reto é mellorar a adhesión á terapia e, en última instancia, lograr que os pacientes experimenten unha recuperación máis rápida e efectiva, alcanzando unha mellor calidade de vida e maior independencia. Animámosvos a todos os estudiantes interesados en tecnoloxía, saúde e deseño a participar neste reto e a desenvolver solucións innovadoras. Coa vosa creatividade e esforzo, podedes axudar a que as persoas en rehabilitación teñan unha experiencia moito máis positiva e levadeira. Grazas pola vosa atención. Esperamos ver as vosas propostas. Animádevos.